E agora, neste espazo nos mergullamos nun universo e nunha reseña de Olga Novo, autora recén lida, como a un meteoro imantado vou aterrar noutro libro. Neste caso, unha poetisa tamén de Salcedo, das montañas, no Amoreira. E dicía Olga Novo que entraba neste libro como quen vai bicar un furacán e sabe que o corazón non sairá indemne, porque sempre a poesía, cando é verdadeira, transfórmanos ao seu paso. Meteoro imantado de No Amoreira. Volverás e eu serei a outra, a que anda polas viñas da ribeira. Xa sei que nos condenamos a ese novembro desesperado, do vento que nos corta a cara, e non me gusta, porque eu quero te igual ou non te quero. Afirmas que son eu a que te condena. Construesme un altar adornado todo de silveiros. Teño as feridas salvaxes e abertas, e son felices. Miran as constelacións de agosto. Confésocho, provócasme poemas. É a idea da resistencia que provoca a treboada. Mórdesme, deixasme. O meu sorriso, calado, bícate na cara. Decláraste señor do tempo. Fabrícasme deliberadamente horas, acurtas de alongas, deixar de ser Penélope, pero seguir tecendo na illa de Ons o barco que te trae a cara a min. A vista dos pasaros temos que ser impresionantes. No Amoreira.